Imos xogar as adiviñanzas. Se che digo que foi nai de reis e avoa de imperios, de quen estou falando? Sí, de Teresa de Portugal. A súa historia é complexa, non che vou negar, pero podemos partir xa dunha base. É que non só foi nai de reis e avoa de imperios, foi bastante máis. De feito, podémola considerar a primeira raíña de Portugal. E si, tiña raíces galegas. Especúlase que naceu e morreu na zona de Monte de Ramo, na actual provincia de Ourense. Calma, non te líes, que imos rebobinar para comezar polo principio. Foi filla de Afonso VI, rei de Galicia e de León, e recibiu como herdanza o condado portucalense. Porque si, naqueles primeiros anos do século XII, Portugal aínda non era un reino. Cando Teresa enviúva do seu primeiro marido, comeza a exercer como rexente porque o seu fillo, o herdeiro, aínda era moi pequeno, e ela, á fronte do territorio, comeza a utilizar o título de raíña na documentación. Estaraste preguntando, pero por que usa o título de raíña se non é raíña? Pois porque naquela época os fillos e fillas de reis e raíñas podían falar de si mesmos e de si mesmas como reis e raíñas. Non me preguntes por qué, porque eran cousas daquel momento. Non obstante, a historiografía posterior silenciouna. Hoxe falase do seu fillo Afonso como primeiro rei de Portugal, pero ela que? Se non fose polos seus movementos, pola súa ambición, pola súa perspectiva, é probable que el tan só hoxe sería coñecido como un conde. Así que sí, é hora de que falemos dunha vez por todas de Dona Teresa como primeira raíña de Portugal.